A bruxa regañadentes. Había unha vez 3 irmáns que pasaban o día brincando dun lado para outro. Súa nai dicíalle sempre: Non vallades ao bosque. Alá no medio vive unha bruxa con dentes de ferro que come os nenos e cos osos fai o valado que rodea a súa casa. Un día, o irmán grande dixo: Eu non teño medo. Vamos ao bosque. Eu tampouco. Dixo o mediano. Pero o pequeno, asustado, abusou. Mamá, iso que non fusinos. Non sexas cagaivas. Burlouse o irmán grande. E alá marcharon os 3. Andando, foron adentrándose naquel bosque enorme, escuro, extraño. O vento asubiaba entre as polas. E as sombras facíanse cada vez máis longas. Ai! Os 3 empezaron a sentir medo, pero ningún sabía como volver a casa. Entón, o pequeno dixo: Un árbore. A ver se para descubrir o camiño. Desde o alto da árbore viu a luz dunha casa ao lonxe. Baixou a presa e díxolle aos seus irmáns: Ese debe ser a casa da bruxa. Que vai ser? Dixo o irmán grande. Aquí ainda falta moito para chegar ao medio do bosque. Vamos! Cando se achegaron á casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, meus pobres, non teñades medo. O cheiriño da comida abriulle o apetito. Eu vou entrar. Dixo o irmán grande. Eu tamén. Dixo o mediano. Os 2 maiores avanzaron confiados, pero o pequeno, aquela casa tiñalle malas trazas. Que ben cheira. Exclamou o mediano. Pasaredes aquí a noite. Dixo a vella. Mañá levareivos a casa. O pequeno, mentres tanto, achegouse a unha gaiola que estaba enriba dun arcón. Para que iso? A vella, disimulando, contestou: Para encerrar cans extraviados, gatos abandonados. E tal vez nenos perdidos, pensou o pequeno. Cando acabaron de cear, deitáronse os 3 nun cuarto. O grande axiña quedou dormindo. O mediano tardou un pouco. O pequeno daba voltas e voltas, pero non podía pegar ollo. Entón viu a lúa que iluminaba o bosque, a horta, e o valado de osos, osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. De pronto oíu que alguén se achegaba. Era a bruxa! O pequeno meteuse na cama e tapouse. A bruxa entrou a modo e preguntou en voz baixa: Hai alguén experto? Non se atreveu a dicir nin pío, pero a bruxa achegábase cada vez máis, e cando xa estiraba a man para retirar as abas, o pequeno asomou o nariz. Eu estou experto. E como non durmes? Antes de deitarme, mamá sempre me dá un ofetido. A vella, arrastrando os pés, saiu fungando. Un ovo fritido. Traereiche ademais un anaco de pan para facer unhas sopas. O pequeno comeu o ovo e deitouse. Pero imposible dormir. Ao pouco a bruxa volveu preguntar: Hai alguén experto? Eu, é que polas noites tamén mamá me dá frío os pasos. E a vella, rosmando, foi buscar os figos. O pequeno tremía co medo e outra vez apareceu a bruxa. Hai alguén experto? Eu, Pero que demos che pasa agora? é que a miña nai sempre me trai agua do pozo dunha peneira. É que despois de beber, durmo axiña. A vella, botando pestes, deu media volta. Cando se dobrou a coller a peneira, caeulle unha pastilla de xabón. Os meus obxetos máxicos. Exclamou.
será mellor que os garde. Deixou o xabón, un peite e un coitelo e foi buscar auga. En canto o pequeno oíu a saír a vella, gritoulle aos seus irmáns: Espertade! Espertade! Esta é a casa da bruxa. Os irmáns abriron os ollos sobresaltados, pero antes de sair correndo, o pequeno dixo: Necesitos básicos, a bruxa na cociña. Vamos buscar. A vella seguía no pozo, tentando encher a peneira, cando viu os rapaces fuxindo á luz da lúa. Botou a correr detrás deles, regañando os dentes. A bruxa chegábase cada vez máis aos irmáns. Entón o pequeno dixo: Tirarei o sabón, a ver se o pisa. E cae escacharrada. O xabón caeu xusto diante da bruxa e converteuse nunha montaña de espuma. A bruxa picábanlle os ollos e, chuspindo burbullas, gritou: Veredes cando vos pille. A bruxa volvía a chegarse rapidamente. Entón o pequeno lanzou o peite. Que se lle espete na cabeza. O peite cabrouse no chan e converteuse nunha tupida ringleira de árbores. A bruxa abriuse camiño serrando as árbores cos seus dentes de ferro e gritando: Veredes cando vos pille. Cando xa a bruxa estaba a punto de atrapalos, o pequeno lanzou o que lle quedaba, o coitelo. Me cortarse un pé. Dixo. O coitelo foi caer xusto diante da bruxa e abriu unha fenda longa e profunda, imposible de saltar. Os nenos non pararon de correr até que saíron do bosque e a bruxa, coa cabeza agacha e arrastrando os pés, foise á casa e alí quedou para sempre.